chegou o día de comezar co primeiro episodio deste podcast Ensaia, que xa vos contábamos tamén no capítulo previo. E estou moi contenta porque temos unha persoa que nos facía moitísima ilusión ter. Creo que vos tamén vades a estar contentas cando saibades quen é. Así que creo que sin máis dilación vamos a ir aí. Solamente vou a decir o nome. Decíamos unha pista que era ela falou en todas as galas de Ensaia. E hoxe vai a falar aínda máis aquí porque o que queremos é realmente coñecela un pouquiño máis en outro contexto tamén, non solamente por como o fixo en estas galas, e agora entenderedes por qué. Así que, nada, estou encantada de anunciar que temos aquí como primeira convidada, persoa convidada, a Nuria Vil. Benvida. Hola, hola. Pois efectivamente falei en todas as galas, é verdade. Sí, e pois nada, eu encantadísima de ser a primeira en recibir a bolsa e a primeira nesta entrevista. Así que maravillas, primeiras veces, pois vense que son o meu. Eso parece. E que me toca o formato experimental, entón maravilla. Exacto, abrindo camiño aí, sí. ¿no? De alguma maneira. Sí, pois maravilla. Bueno, a primeira é un pouco, máis que decir eu quen eres, casi te preguntaría a ti, ¿no? Que nos contes un pouco, porque Nuria Vil, Nuria Vilán, quen eres? Contanos un pouquiño para, en este caso, para contarlle as pingas e a comunidade un pouco máis, e tamén porque este é probable que o escoite moita outra xente que non sexa da comunidade, entonces, quen é Nuria Vil, Nuria Vilán? Quen eres, Pi? Wow. Preguntaza. Wow. Nuria Vil é máis ben unha personaxe escénica. Eu cando empecé a facer cousas en público, pois sí que é verdade que pois non me atrevía a facelas e por iso escollín crear un nome artístico que diste, bueno, tampouco hai tanta... bueno, pois de Nuria Vil a Nuria Vilán, pois tampouco quedaba tanto camiño. Eu tiña un profesor, Gonzalo Navaza, aquí na Universidade de Vigo, que ele, unha das súas especialidades é a toponimia. Entón, el tiña o costume de comenzar as aulas e preguntarnos polos nosos apelidos. Entón, el ia dicíndoche, Vidal desta zona, Vázquez, aquí, Vilán, non hai moitos Viláns. Entón, eu recordo que un día el díxome, hai dúas posibilidades para a orixe do teu apelido, unha que sexa Vilán, de habitante da aldea, que efectivamente será esa, que se seguro, ou Vilán, de persoa vil, de persoa mala. Entón eu dixen, claro, momento. Entón eu dixen, a min esta orixe do vil encántame, e ademais tiña moita relación, a min gustame moitísimo o mundo do vodevil, do burlesque, entón, pois están Cruella de Vil, todas estas personaxes así, pois as malas malísimas, claro, que a fin de contas non son tan malas, pero a min viñame moi ben crear que como apropiarme xa pois deste vil, que dixo, pois, víñame no apelido, víñame moi ben, e a min serviume, pois, un pouco para botarme pa diante. Pois, de súpeto xa non era Nuria Vilán, era Nuria Vil, e esa personaxe escénica permíteme facer unhas cousas que eu, pois, non faría. Isto é unha cosa que sempre dixo, non vou pedilo pan, recito un poema, nin fajo unha performance, nin nada polo estilo, pois eu vou pedilo pan e digo, hola, bo día, que tal? Entón, sí, un pouco, pois, ese nome artístico permitiume, pois, lanzarme a facer cousas en público que un aquel intre, pois, non o faría, a verdade. Que bo. Estaba pensando agora que ten que ver isto co apelido en canto a que faz, non? Porque dices... falaches de algo escénico, falaches de poesía. Que faz aí de cara ao público? E falei da toponimia, tamén dixo, ao final parece que os nosos... Bueno, hai cousas que parece que nos veñen dadas, este é un tema tamén, parece que hai cousas aí que che ven dada, pois efectivamente eu teño unha parte máis de filóloga, ao final eu teño unha formación pa ben e pa mal, de filoloxía, de lingua, de escrita, de que o que me interesa ao final é escribir, e comunicar, e falar, e outra parte, pois que é a máis artística, podería comunicar de outra forma, ou podería comunicar da forma na que o fago, e ás veces, pois, ten os seus pros e as súas contras. Hai quen queda, pois, únicamente coa personaxe,
e hai quen quere saber que hai detrás da personaxe. Entón, eu bebo un pouco pois desas dúas non, son moitas máis cousas, pero bueno, imos deixala en dúas. E a filoloxía ao final vertebra un pouco pois a poesía escrita, está de fondo sempre. Hai unha formación pois en lingua, en literatura, que é o que a min, pois o que a min realmente me move, e despois pois está todo demais. E como, sí, eu non consumía moito Hannah Montana, por exemplo, pero sí que me gusta moito facer a broma de Hannah Montana, que era como Hannah Montana era Hannah Montana ao colocarse unha perruca, pois ao final eu son Nuria Vil e non sei, o poñerme o anel, no, tampouco, bueno, non sei, pero sí, como cal é a diferencia entre Nuria Vilán Prado e Nuria Vil, pois poucas, pero bueno, é unha especie de carauta pública, todo o mundo temos unha e eu, por suposto, teño a miña, claro. E dices, comunicarme da forma na que fago, como fas? Pois a través da poesía, ou a través do escénico, a través da divulgación, e a min gústame moito pois indagar, sobre todo, na historia de autoras, de mulleres ao longo da literatura, de identidades diversas, de ver pois, un pouco esa historia como a cara B da historia, que non sempre é a que se conta. En xeral, as historias que nos contan, pois case sempre teñen uns protagonistas moi marcados e moi similares, e hai moitas outras personaxes que quedan de fondo, ou son historias que non chegan a contarse, que quedan un pouco, pois, sí, tapadas ou sepultadas, literal e metafóricamente, e a min o que me gusta pois é un pouco indagar en pois, que houbo antes de mí para que eu sexa como son, por exemplo, ou cales son esas historias que quizáis non se nos contan de forma tan habitual. Entón, por aí está como o fío do que soles tirar. Como eso entendo que te inspira, te inquieta, queres saber máis, a curiosidade. Que cousas te inspiran, ademais de isto, para facer o que fas? Pois mira, de onde ven a inspiración, non? Buf, que difícil. A miña inspiración venme de moitos lados. Sí que é verdade que eu necesito moitos estímulos. Por exemplo, se teño que escribir algo, pois necesito buscar música, ver imaxes, recordar obras de teatro, escoitar outras persoas falar sobre o tema, pensar en cores, que está unha cousa así como moi visual de, pois a min esta idea que cor me transmite. Pois se é en azul, bueno, pois todo azul. Xusto esta semana é moi divertida para min porque a semana que ven estreo unha colaboración co CSIC, co Centro de Investigación e en concreto co de Investigación Mariña que está aquí en Bouzas. Entón, onte xusto eu estive no seu laboratorio. E para mí foi genial porque, claro, traballan con cor, eu traballo con José Luis Garrido e el traballa con cromatografía, coas cores, coa fotosíntese e co fitoplancto. E el chegou a min pois porque teño un poema arredor do fitoplancto, do fondo abisal, da escuridade, pois de como reaccionar cando non hai luz ao redor. E, claro, para min estar onte no CSIC, en Bouzas, e poder ver como o seu laboratorio, as cores, como fan medrar o fitoplancto, pois para min foi, claro, unha fantasía. Home. Sí. Entón eu necesito moitos estímulos, iso é verdade. Traballo moi lento, eu creo que traballo lento, bueno, ou tampouco, porque normalmente poñenche un prazo de entrega. Se tes que entregar algo, pois tes 6 meses, un mes, 2 semanas, e nese tempo ten que estar feito. Sí. Pero se é pola miña conta, penso, pois iso, no meu poemario, penso en Delincuente, en algunhas outras cousas, teño un proceso lento. Así que un proceso así, lento. Como é ese proceso creativo? Pois depende. Por exemplo, para Delincuente, que eu creo que pode ser o máis interesante, porque Delincuente ao final xorde da bolsa ensaia. Se non ser pola bolsa ensaia, pois a curtametraxe e todo o proxecto, pois seguramente seguiría nun disco duro, e pois estaría aí de fondo. E xorde realmente do outro encargo que foi para un espectáculo en homenaxe a Xela Arias no 2021. Pois deronnos a idea de pois necesitamos un texto e despoñelo en escena, vainse facer pois varios bolos, tal cal. E ti aí pois tes que apañarte a vida para que veña a inspiración de algún sitio e dixas, pois, sobre que quero escribir eu.
En concreto, eu non o tiña moi claro. Eu tampouco teño claro se todo o mundo o escribir ou o facer pezas escénicas, ou escribir un guión, ou o preparar unha intervención, bueno, unha instalación ou o que sexa. Non sei se todo o mundo ten claro o que quere facer. Eu non. Entón, no caso de Delincuente, eu tiña ideas varias na cabeza e de forma casual todas esas ideas foron encaixando. Pois tiña a Xoana Torres na cabeza e tiña pois, un run do Adiós María, porque eu traballara no meu máster, traballara co Adiós María, pois coa suspensión narrativa, pois con que pasa cando parece que non pasa nada. Entón ese libro tiña moi presente na miña cabeza. E o ir atopando, pois, deuseme por buscar titulares, ou non sei como, estaba lendo e atopei este famoso titular de Aquel Vigo de la Maradona. E eu dixen, que é la Maradona? Non estábamos falando de fútbol. No, claro. E aí atopei a historia pois, desta líder dunha banda de delincuencia juvenil. E aí acordeime dun verso de Xela Arias que di: se non tiver o recurso de esparexer os fantasmas entre os signos das letras, sería delincuente. E aí dixen, todo isto, para min ten sentido. E a partir de aí comecei a escribir o poema. Se penso, pois, nunha performance que estrellou ano pasado de Claro Deserto, que eu fixen a partir do meu poemario, e o que quería era construir unha paisaxe sonora para unha parte do meu poemario de Claro Deserto. Entón eu quería, de alguna maneira, recrear o que para min era o deserto, pois que é un ambiente árido, interesábame moito, hai unha teoría do son, pois que fala sobre o ruido sagrado. E en xeral, pois hai... Ahora mesmo non me vou acordar do nome da persoa. Isto sempre, logo podemos buscarlo e poñerlo en algún sitio. Pero, bueno, considérase que hai algúns ruidos que están por enriba de todo industrial, que son os ruidos sagrados, pois, por exemplo, dunha treboada, dun volcán, se erupciona un volcán, é un son que vai estar por enriba pois, de todo industrial. Sí ou sí, vamos a escoitar a erupción dun volcán. Entón, a min o que me roldaba a cabeza foi que pasa se o realmente sagrado non é o ruido, senón o silencio. E de aí, pois, sí que no poemario está moi presente pois, a violencia institucional, o silencio que se jarda pois, moitas veces pois, por medo, por represalias. Entón, pois, o que eu tiña na cabeza era pensar que pasa se o sagrado é esa capacidade de jardar silencio. Que interesante. Entón aí, pois, eu daballe voltas ao silencio, como un prejalo, e aí, pois, por exemplo, eu retomei o saxo, eu toquei o saxofón durante moitos anos e o ano pasado pois decidín incorporalo a esta peza. Pois así de forma bastante experimental, claro, pois cunha lupeadora que o que fai é coller o son, crear ciclos, repetilos, alterar pois un pouco, deformar o son e a min encaixaba, me dixen, a min tenme sentido. Bueno, tío veías claro, non? Sí. Entón, xa digo, son un pouco popurrí de moitas cousas. Non sei se ofrecín resposta ou se simplemente non xa din ningunha, pero bueno. Bueno, é como a inspiración ven, pois eso, ti bebes de moitas cousas e digamos que vas, polo que eu entendo, vas xuntando como na túa cabeza elementos que para ti teñen un sentido despois e faz, non? Algo único tamén despois, non? Que pois iso. Sí, ten moito que ver con... Eu, ao final, teño formación en literatura comparada, que se basea un pouco entre buscar comparacións entre diferentes artes. Eu creo que sí que o meu cerebro funciona así, e por eso a min, pois como que me encaixara moi ben o da literatura comparada, porque aí descubrín que podía coller cousas diferentes e darlles un xeito. Que todo isto, a miña vida eu paso así, estou vendo unha serie e dixo alguén, biches esta cousa, pois a mí recórdame a este libro e a este cadro. Entón, pois como que cada cerebro nos funciona un pouco, bueno, cada persoa temos o noso, evidentemente, e o meu pois funciona un pouco por estas asociacións. Entón, pois aí eu descubrín, dixen, pois mira que ben esta cousa, porque, pois sí, porque funciona un pouco así por asociacións de ideas que aparentemente non teñen nada que ver pues para mí sí. Me parece un arte bestial. O sea... Sí. Me encanta como, bueno, non é para tanto. Bueno, a mí me parece. Agradecida quedo. Porque, claro, penso, wow,
como funciona esa cabeza, enganchando cousas diversas, non? E despois dándolles un único sentido. De isto te diches conta, porque decías, non? Estudiaches esta parte, xa dende ben nova, empezaches a iso, ou hubo un momento que te deches conta cos estudios, ou xa, digamos, que viñas percibindo que funcionabas así sempre? Como empezaches, vamos a decir, como empezaches a túa traxectoria ou carreira en este sentido? Se deu? Foi algo natural? Como foi isto? Pois eu creo... Claro, isto é unha explicación que lle busquei así co tempo ou a forza de que a xente me pregunte e ti como empezaches a escribir? Entón tens que construir unha resposta. Unha é, non o teño claro, ou tamén pode ser eu sempre escribín, sempre recordo pois ou escribir, ou eu sí que cando era máis pequena quería ser escritora. Era como, pois eu quero ser escritora. Unha cousa que queiras e outra que saibas como facelo. Total. Ou tamén recordei hai pouco que un regalo que me fixeran cando era pequena que me encantara era unha radio que traía karaoke. Entón, eu nesa radio tiña unha cinta, pois unha cinta na que gravar, vamos, destas que lle dabas así, pois as rodiñas para atrás como un casete. De casete. Sí, non me saía a palabra. O que eu facía, o que eu podía facer era gravar a miña voz. Entón, a mí encantábame gravar cousas. Encantaríame atopar esa cinta. Non sabes onde quedou? Non teño nin idea. Encantaría atopala e saber que hai dentro. Pero eu sí que teño recordo como de estar paseando pola casa e ir grabando cousas e que me encantaba, porque logo daballe para atrás, podía escoitalo. Miña nai nalgún punto dixérame que os puntos suspensivos duns contos que eu tiña eran para inventar. Eso era mentira, claro, eso non. Pero eu interiorizara que cando chegaban os puntos suspensivos tocábame inventar a historia. Entón, pois, eu sí que me recordo, como con estes contos igual era pois a Bela Durmiente mesmamente, tampouco unha cousa moito máis. Igual era Branca de Neve e eu que sei, Hansel e Gretel, pero que cando chegaban os puntos suspensivos, pois que eu tiña que acabar a frase. Eses puntos suspensivos, pois seguramente serían estes puntos que se deixan pois como para, un pouco de aire, aquí, que descanse. Eu recórdome inventando os... Sí, se viña esa frase, pois a mí tocábame inventar. Entón sí que encantaríame atopar esa grabadora. Xa ves. Encantaríame, non teño nin idea onde está, pero iso foi unha cousa que eu fun construíndome por intentar tamén explicarme por que teño este proceso e non outro, porque eu tamén rumio moito. Hai xente que escribe e que traballa pois a base de escribir, borrar, volver a escribir. Eu en xeral rumio, entón doulle voltas na cabeza, como logo tamén moitas veces traballo os textos de memoria, rumio, entón voulle dando voltas ata que digo, isto é o que quería dicir. Vale, pois despois de dunha semana aí que digo, era, por fin, saiu. Sei que hai outras persoas que non funcionan así, pois que anotas, dis, esta non funciona, pois cambias. Como que van probando, igual. Sí. ¿no? Pero ti eres pues, con ese outro proceso distinto. Sí, eu que sei, a única explicación que atope é que a min castigábanme moito fora da clase e non me deixaban levar lápiz de papel. Entón eu dixen, eu que sei, pois afaríame a estar mentalmente rumiando cousas. Non o sei. Xa que non tiña algo físico claro, para escribir, xa que non pues estaba podía a miña cabeza, ¿no? escribir, pois eu veña que dalle aí no corredor. Sí, non sei, foi a única... Queda ben, ademais, dis, no, pois eu pensei así porque estaba moito no corredor. Ao final o relato foi posto en pro, claro, ¿no? Como que queda ben. Pero sí, non o sei, eu tamén sí que é verdade que cando o facer o cambio lingüístico a galego conscientemente de adulta cambiou moito a forma que eu tiña de escribir. Porque moitas persoas dixeron, no, pero non sexas tan cruel contigo mesma. Seguro que o que tiñas de antes non estaba mal. Eu como, non te creas. Porque non solamente foi un cambio de lingua, entón. Houbo como un cambio a outros niveis. Sí, que descubrín referentes que me encaixaban máis da poesía. Porque, claro, en xeral, pois igual no currículo do colexio pois o chegas a Rosalía de Castro como moito, a Bécquer, a poesía do romanticismo, que está moi ben, pero igual pois non é a que máis pode chegar a
chejarnos en xeral. Está ben, pero igual lle falta un puntiño de ancorarse pois, na realidade que temos agora mesmo tamén, ou na linguaxe que temos agora mesmo. Entón, eu a través de aí descubrín autoras máis contemporáneas que encaixaban, pois, que como que me fixeron clic, ou chejar aí, pois eu que sei, acórdome da primeira vez que collín un fanzine de Rompente, que son de cores flúor, que teñen un montón de anéis de cores, e a min fliparme porque dixera, wow, cores flúor na poesía. Pois hostia, que tiña unha cabeza, claro. Se parecía máis, non? A túa, claro, a unha cousa. Sí, ou naquel momento que era moi punky, bueno, o punkismo pois ao final nunca nos abandona, transfórmase como enerxía. Pois eu dixen, isto asemellase moito máis o que pode ter unha cabeza. E claro, foi bonito tamén pois descubrir e dicir, pois cantas cousas me perdía porque non sabía que existía. Bueno, eso nos pasa en xeral, sí, non? sí. Moito. Sí, sí. E agora que falamos de referentes, cales son? Contanos algunhas das túas referentes. Este dar os nomes de referentes sempre é fatal porque hai nomes que quedan atrás e logo reescoitas a entrevista e dis como non dixen esta Bueno, pois vamos a coñer non dixen 3. Tal. É que 3 é máis difícil. Van a quedar un montón delas, entonces dinos eso. No, pero sempre, eu que sei, máis importantes hai... ou que se che ocorren agora, non? Claro, xa non é por importantes, sino por persoas que coas que agora mesmo comparto espazos e que tamén abren camiños que eu podo transitar. Alda ao lado, indubidablemente, Lucía Aldao e María Lado, son persoas as que eu vin recitar e dixen, eu quero pasalo igual de ben ca elas no escenario. Silvia Penas, que tamén é viguesa, pois como a min, e de feito podedes vela en moitos sitios da cidade facendo ou performance ou actuacións, ten o grupo de cinta adhesiva. É unha persoa que tamén eu vira recitando na colexiata e a min impresionarame moito, porque eu escoitara ali, ademais case sempre levan visuais de fondo, o seu compañeiro Jesús Andrés Tejada compón música para os poemas, entón eu cando vira en escena, pois impresionarame moito, e tamén eu pensara, esta é a forma na que soa a poesía na miña cabeza. O que pasa é que moitas veces ata que non atopas unha persoa que a pon aí desa forma, pois tampouco se che ocorre facela. Ou dos referentes, non? Sí, tal cual. Faga... Sí. E a min influeme moito tamén o rap. A min encántame o rap, sí que moitas das cousas que eu fago teñen moito que ver pois co rap, pero sempre está aí o límite de que é rap e que é poesía. Sí, hai como un debate sobre isto. Sí, claro. A ver, como é? Claro, o rap, non vou dicir que o que eu fago é rap, porque non é rap. O rap en xeral leva unha base, leva unhas rimas, o ritmo vai marcado, pois, ten un apoio de outras cousas, pero eu dicir, Nadia González, por exemplo, que tamén é de Candeán, igual, se me vas a escoitar e estou dicindo que é de Candeán e non é de Candeán, e perdón, pero pois Silvia de Taboexada, que son rapeiras que agora mesmo están pois publicando traballos, que están aí presentes, que están fortes. Para min son referentes absolutas tamén, pois porque é unha forma diferente de coller a palabra e de pasala. Claro, no seu caso, pois sí que pasa por unhas rimas en xeral, por un ritmo que case sempre vai con bases, pero é palabra, a fin de contas. E de feito, moitas veces en actividades que fago nos centros de ensino, sempre teñen metido na cabeza que a poesía leva rima. Pois para rimar ten que levar, para a poesía ten que levar métrica e rima, porque é o que che ensina. Sí, de feito eu estaba reflexionando e digo, eu teño tamén eso na cabeza. Claro, eu díxolles, seguramente o que máis se asemella á poesía que tedes na cabeza son as letras de rap. Pois eu que sei, Gata Katana, efectivamente, e hai moitísimas figuras retóricas que igual na poesía contemporánea abandonamos, pero que no rap non. E a min pareceme ben, porque sin ese apoio de base, de actitude, de rimas e de tal, pois igual sería un aburrimento. Es verdad. Entón a min pareceme estupendo que todos eses recursos da poesía que estean no rap. A min pareceme genial. Sí. Vale, xa que hai... Nunca pensara sobre este parecido, pero ahora que o dis ten moito sentido e moitas semellanzas. Sí, claro, é que hai moitas cousas... Hai cousas que nos achegan e cousas que nos separan. Claro. Pero ao final somos palabra. A base é a palabra. E é o máis potente, claro, que temos. A ver, por que é o máis potente que temos? A palabra? Sí.
Pois porque ao final é o que che sae pola boca. Bueno, que fan... Sí, é certo. Sí, pero bueno, que as palabras... bueno, todas estas ideas de as palabras efectivamente poden ser armas, poden ser caricias, importa como se din as cousas, que palabras escollemos para dicilas, a forma en que as dicimos, a forma en que... Bueno, importa todo, ao final, pois todo comunica. E o mesmo do principio de todo comunica a quen temos diante. A palabra que escolles, como escolles dicila, entón, pois sí, a palabra é... Que dicir, que opinas ti? A min me parece tamén do máis importante. Quería saber tamén esa visión dende o teu prisma, non? Para saber como é. Eu estou totalmente de acordo que é importante. É importante a palabra en sí, como a dices, dende onde a dices. Hai un montón de características ao redor e é certo que estou de acordo, todo comunica, sen dúbida. Ao final, ti, entonces, comunicas coa palabra, ademais de con todo isto, do que falábamos, non? Hai algunha forma de comunicar que sexa máis característica en ti? Te deixas voar a imaginación e depende o que apareza probas? Que diría? O sea, como explicarías a alguén que non te coñece de nada neste sentido? Puf... Que boa pregunta. Como me alegra que me formules esta pregunta. Eu, no meu caso, desde hai anos teño un tira e afrouxa con... bueno, este é un tema que eu creo que lle rolda a todo o mundo. Escollemos a poesía ou a poesía escóllenos a nos? É complicado, non? Porque eu tampouco fago unha poesía moi... Ai, non me vais a ir a palabra. E como moi metafísica ou unha poesía tampouco moi elevada. Pero sí que hai veces, pois que eu releo poemas meus e digo, caramba, escribín esta cousa, carai. E logo, na miña forma de poñelo en escena, sí que eu intento de algunha forma ser unha canle pro poema. Que pasa? Que iso é moi complicado porque temos un corpo que é torpe. E tamén porque cando te pos en público volveste máis torpe aínda. E como moi complicado ser natural, estou facendo unhas comiñas, así, sí, que unhas non nos ven. aspas, claro, non nos ven, pero estou poñendo unhas aspas así, ser natural entre aspas coa xente porque empezas a comportarte raro. E o sentirse observada, non sei se a ti che pasa, pero a min pásame, se o penso, digo, isto é extrañísimo. Hai un certo condicionamento, aínda que sexa inconsciente, claro, non? É extrañísimo ter a varias persoas ollándote, é como raro, claro. E se o penso moito, digo, eu non quero facer esta cousa. E efectivamente, o que menos me gusta do meu traballo artístico é a exposición. E como o mal que o paso con esa exposición, porque tamén é un traballo que hai detrás de como ignorar todo eso que está pasando ao redor e que non escoe así como para dentro. Entón eu teño ese debate con como conseguir transmitir o poema para que o poema poida ser poema. Encantame esta cousa que te acabo de decir. Sí. Vale. Claro, eu digo, sí, eu defínome como recitadora, que o que me dixo miña abuela, ai, ti és recitadora, eu, pois sí, efectivamente, e non sabía que esta palabra existía. Mira, justamente preparando a entrevista, escoitaba isto nun dos teus vídeos. Sí. Sí, gustoume moito. Sí, pois entón dixo, efectivamente, para recitar un poema, pois que faz? Que xestos lle pos? Estou poñendo aquí unha cara, claro, non se pode ver, pero digo, é complicado, ao final, conseguir ser unha canle pro poema cando que tes un corpo torpe. E que o que necesitas pois é como calquera, non sei, unha bailarina, unha persoa que traballa en escena de calquera tipo, unha actriz, unha cantante, pois ao final necesitas as ferramentas do teu corpo e necesitas pois traballar o teu corpo para que te axude un pouco máis, porque ao final temos un corpo extrañísimo tamén, camiñamos a dous patas, sí, é extraño, somos animais así ergueitos, é raro, pensas e dices, é raro, estamos moi lonxe do chan, sí, é extraño. Entón, sí, eu teño ese debate comigo mesma de que podo facer eu para que o poema pois poida transitar libremente a través de mí.
Vale, porque... Espero. Bueno, sí. Estaba agora cunha pregunta rondando que igual ten que ver con isto, en realidade. Que impacto te gustaría deixar a través da túa poesía? Ou cal é, digamos, o teu para qué con isto, non? Non teño nin idea. Vale. Non o teño. Por unha banda digo, é que non quero deixar ningún impacto. É como Vale. xa está, eu estou aquí de paso e cando pase, pasou. Fago mentras estou, Sí, non? fago tal cual, fago mentres estou e cando non estea, pois non o fago máis. De feito, eu teño unha teima con non pasar as cousas ao rexistro escrito, pois por iso tamén, como por poñer en valor que o que acontece na oralidade non se repite, para ben e para mal, pois non se repite. Se che sabe moi mal, está genial porque non ninguén vais escoitar máis, está de maravilla. Seguinte. Se faz unha cousa impresionante, eu digo, como me gusta este recital ou esta actuación ou esta performance, e non está gravada e non se repite máis. Pois digo, pois tampouco pasa nada. Quen estivo ali puido velo, quen non estivo non. E para min moitas veces tamén digo que é o que fai que unha actuación me guste máis que outra. Ao final é como estou eu. Entón, porque hai xente que me di, o día que le acórdome moito dunha actuación concreta que fora, creo que no 2019, no Teatro Principal de Compostela con un grupo de rock que se chama Rabuda, que a día de hoxe creo que xa non existe, e a xente díxome, esta actuación foi impresionante, Nuria, wow, non sei que. E eu dixen, pasei no tan mal que para min foi terrible. Ese sí que me marcara o punto de inflexión de dicir, eu non quero volver a sair ao escenario e pasalo así de mal. E en cambio, a xente desde fora, claro, como debía de estar nun estado de alerta, claro, poso o corpo pois nun estado de alerta no que ten que facer todo o posible por como era este poema, como era esta cousa. E eu creo que estaba como tan ansiosa e estaba tan nerviosa que efectivamente o meu cerebro usou todo o que tiña a man para dicir, tiro para diante. E hai outras actuacións nas que igual, pois non sei, na que fago moitas máis bromas, nas que me trabuco, nas que me esquezo dos poemas, e eu estou máis contenta. O sea, entonces, cal foi o cambio de esa actuación a estas outras? Internamente, cal foi? Que fixeches diferente? Estar máis presente, Vale, que okay. claro, se dice moi fácil, pero... Complexo. Sí, eu creo que nos pasa moitas veces a persoas que estamos expostas ao público que tamén desenvolves a capacidade de non estar aí mentalmente, si estar corporalmente, saber perfectamente o que tes que dicir, como colocarte, como falarlle a xente, pero a túa cabeza está a kilómetros de distancia, moi longe, sí. Entón, o que fixen foi un pouco desaprenderme. Dixen, vale, xa sei que teño todas estas ferramentas de comunicar. Xa sei que teño todas estas ferramentas pois de oratoria mesmamente. Pois nos las vamos a cargar. Por que no? Vale. Sí, por que no? Entón a min iso mentalmente fíxome estar nun lugar máis amável. Eu creo que para min e para a xente que está de público. Que, home, haberá persoas que non. Haberá persoas pois que queren ver unha personaxe sen fisuras ou iso, bueno, iso, unha personaxe como sen fisuras, ríxida, e iso está moi ben, pero igual non é o que eu quero xa. Entón, pois... Seguir o que ti queres, ao final, tamén, sí, non? Sí. Que se ven? Pois non teño nin idea. Non teño nin idea. No, ademais estou agora mesmo nun intre vital de moitos cambios. Entón, pois, a ver, veñense datas este verán de cousas pois que non podo contar. Iso sí que é verdade, pois que vaya. Sí, no, pois eu que sei, hai unha en Pontevedra que me fai moita ilusión, que vai ser pois no Teatro Principal de Pontevedra, no mes de xullo, non podo dicir o que. Bueno, xa temos algunha pistiña, pero vale? Xa están todas as pistas postas aí, vale. Sí. Entón, esa faime moita ilusión.
non podo contar o que é, pero bueno, é así, pues, es unha cosa misteriosa. Bueno, vale. Aguantaremos a curiosidade, veña. Sí. Con Delincuente veñense pois moitas máis cousas de datas, están chegando pois máis confirmacións de festivais que tampouco podemos contar, pero que xa están pechados, entón que ben. Sí, non podemos contar cales son, pero xa están pechados. Ou mira, que iba a decir, mira, pois no mes de maio non, porque non sacaron o cartel público. Claro, este é o problema, que hai moitas cousas, pero non podo contalas. Pero bueno, a nivel vital é así un intre... Bueno, curioso, terei que enfocalo como que é positivo e curioso, porque os cambios forzannos a non sei, a darlle voltas á cabeza, pero bueno, un pouco de sempre, que o traballo creativo non... Como non ten moito sentido no ritmo capitalista e desenfrenado de consumo e de produción, pois non temos sentido. Entón, non é sostíbel. E agora mesmo, pois, non é sostíbel en moitos aspectos. Entón, pois, teño que repensar moitas cousas da miña vida. Así, misteriosa. No, sí que é verdad. Pensaches en abandonar? Sí, claro. Cantas veces? Todos os días. Todos os días. Sí, todos. Eu creo que non hai día que non o pense. Sí, isto é real. E ademais este ano moito máis. Sí, pasan... E é así como... como dicir... non me sai a palabra. Como que sí que non, é un tirai a frouxa, porque a vez pásanme cousas incribles. E teño, pois eu que sei, este ano, no mes de maio, isto sí que podo dicilo. Este ano houve o Festival de Poesía de Barcelona con Lupe Gómez e con Eduardo Elasco, entón é unha cousa xenial. Como é xenial. A semana que ven, pois, estreamos esta colaboración co CSIC no Pazo de Raxoi en Compostela. Isto é increíble tamén, é fascinante poder crear, pois, iso a partir dunha persoa pois que ten en común. Eu tiña esta fixación como polo fitoplancto por algún motivo. E gracias a ese poema pois puiden entrar en contacto cun dos investigadores que traballan pois xustamente co fitoplancto. Pasan cousas incribles todo o tempo. Hai 2 meses pois enchimos os cines norte e quedaron, pois, non sei, 60 persoas fora e 150 entraron a ver a curta. Isto é increíble, é increíble. Que pasa? Pois que todo che fai pensar todo o tempo que non é suficiente. Para mí sí que é, pero o capitalismo non. Te iba a decir, para que non é? Claro, para mí sí que é, pero para o nivel de vida e para moitas das crises nas que estamos agora mesmo non o son. Entón, na música xa están moi mal. Entón, poñer a música como exemplo xa quere dicir que no resto estamos... Se a música está mal e para nós está ben, pois como estaremos. Pero cando non tes un proxecto musical é moito máis complicado xogar nese mundo, poder ter unha distribuidora, poder ter unha... Pois sí, concretamente unha persoa que se centre en distribuir o teu traballo é complicadísimo. Entón, estou un pouco nesas de eu necesito autoproducirme, xa o sei, pero claro, para autoproducirse necesitas panoja. Claro, necesitas moitos cartiños. Entón, eu xa sei cal é o xogo do... Bueno, xa sabemos como xogan os maiores, eu estou aí, pois, nun limbo de, efectivamente, eu xa moitas cousas fago para ser poesía escénica e para ser unha disciplina que a xente non coñece, ademais, non sei, que a xente non a coñece. Ou hai esta idea de quen vai consumir. Eu a miña experiencia é que calquera. Calquera, tipo, este diante, podeche gustar máis ou menos, igual pode non gustarche o que fago eu, pero pode gustarche o que fai outra persoa, e está perfecto, non vas dicir, bueno, hai xente que sí que o di, non me gusta o cine porque non me gustou esta película. Hai xente que o di, sí, pero bueno, e a poesía somos así, estamos moi castigada por xente que di... que me aburriu este poema, aburriume este recital, odio a poesía. Xa, tomar o todo pola parte, claro, non? Xusto. Entón, sí que eu creo que a poesía está moi castigada por esta idea de é aburrida, é inaccesível, sí,
hai moitas cousas. E ao final é que hai moitos tipos de poesía, hai moitos tipos de poetas, hai moitos tipos de recitais, sí, hai moitas cousas. O que pasa é que para dedicarte de forma profesional, pois sí que necesitas unhas cousas que agora mesmo a industria non está dando para min. Vale. Entón, mira, me ven genial esta reflexión porque unha das preguntas que tiña tamén era esta, non? Como lle contamos a calquera persoa que escoite os, digamos, estaba pensando, os servicios que tes, o que fas, non? Como consumir consumirte de alguna maneira, non? Claro, como podemos facelo? Alguén que, por exemplo, como a min, igual coñece a poesía porque te coñece a ti, pero igual non ten demasiado bagaje nin coñecemento en isto, que é o que ti fas do que pode disfrutar outra persoa? Quenes serían esas persoas e de que maneira podemos facelo? Claro, quen serían esas persoas? Home, de entrada, unhas persoas cun grau de curiosidade quizáis alto, porque de entrada, pois igual dis, pois eu non vou escoitar un recital de poesía. Eu tampouco lles adoito chamar recitais, porque sí que teño unha base de recital, pero pois igual hai cousas que son máis performáticas, ou outras son pois máis unha actuación así, sí. A nivel individual, pois non teño nin idea de que pode facer a xente, máis aló de, pois sígote en redes, pois sacas un CD ou un vinilo, pois eu quero mercarcho, pois sacas este proxecto, pois que ben. Ou mercar unha entrada para ir a verte a algún, sí. ¿no? Alguna performance ou algunha sí, actuación. O que pasa con... Logo está esa parte de por que non hai máis actuacións? Claro, este é o punto, xa me remanjo, plan, a ver, por que non hai esta parte? Pois porque é moi complicado, porque cando non hai no intren que non hai pois unha produtora ou unha distribuidora, imagínate, que se faja cargo de base pois do alugueiro da sala, teño que facerme cargo eu. E igual pois resulta que de golpe non podes facerte cargo de 3.000 euros de gastos, pois igual non podes. Entón, isto xa é como unha cousa máis grande de que non teño nin idea de se pode cambiar, que exista ese oco na industria. O que busco, por exemplo, agora mesmo que busco é unha persoa que se dedique a distribuir pola súa conta e que, pois, que diga, sí, pois traballamos xuntas. De forma remunerada, claro. Como si, eu necesito unha especie de manager ou de produtora que sí, pois que colla o traballo e que o distribúa. Eu ideas teño moitísimas. Pois veña, dá algunha máis, non vai a ser que nos escoite alguén e apareza. No, dixo, ideas miñas, claro, o meu traballo artístico se lle dou moitísimas voltas, dixo, claro, é que non ten sentido querer crear, porque para que serve? Que utilidade ten? Pois non o sei. Onte José Luis Garrido, o investigador do CSIC, dicíame, é que eu vexo todo o contrario, porque... E poñamos exemplo de outro investigador vasco que dicía, se veñen uns marcianos e preguntan que é unha posta de sol, chegaría con explicarlle a refracción da luz, chegaría con explicar a baixada de temperatura, as cores. No, necesitarías un poema que describa que describa como é unha posta de sol. E eu dixenlle, está genial isto que dis, pero claro, é que colisionan moitas cousas do mundo. Entón, ese é o punto, que se necesitan persoas que axuden a distribuir este traballo. Coa música está normalizado, pois tes un espectáculo, fas bolos. Con a poesía escénica, pois está nese camiño. Entón, aínda que somos varias persoas facendo, tampouco moitísimas, pero media dúcia, igual sí. Pois ser as primeiras persoas que fan algo nunca está moi... Nunca é moi resolutivo. Entón... Bueno, pois facemos aquí chamamento, porque como non sabemos que nos escoite, insisto, nunca se sabe. Oxalá. Oxalá isto tamén nos sirva para que isto chegue e que ti podas seguir facendo estas maravillas que fas. Sí, porque eu do outro lado, claro, que me sustenta a min, pois son, eu imparto obradoiros de creación literaria, de clases de galego mesmamente, entón o que me obriga, ou o que estou agora mesmo en darlle máis presenza a iso e restarlle o lado artístico, que está ben. Se todo o mundo, se ninguén máis o consegue, por que vou conseguir eu vivir só da arte? É unha cousa xa que dis, pois efectivamente non son nin máis nin menos especial co resto da xente. Se ninguén máis pode facelo, pois igual é entre de admitilo e dicir, pois xa está, mira, tiña de razón, non se pode. Ou igual non se pode ata agora.
Non o sei. Supoño que sí que hai que darlle a reviravolta para sí, bueno, é posible, Eu o vexo máis como unha posibilidade. Sí. Sen resposta aínda, sí, pero... sí, ¿no? e eu xa dixo, eu estou nesas, eu son unha persoa, pois iso, forte, resiliente, testalana, e sigo aí, pico e pala, pico e pala, pico e pala, pero creo que sí que tamén está interesante que a xente coñeza ese outro lado da realidade que é, claro, é un camiño tamén bastante solitario por intres e, bueno, desmotivante polos outros, porque tes que aferrarte moito a iso, pois efectivamente, cando está o público, a min o público dame cousas maravillosas, pero logo espertome un luns pola mañá e dixo, se me dedicase a outra cousa. Xa, aí o cuestionamento, non? E como os dous mundos, non sei poñer, non? Sí, claro, como e se que, fose diferente, e que a vida e non? sí, a vida e o mundo ten uns ritmos e non podemos paralos. Podemos intentalo. Eso sí que o intentamos, pero hai cousas as que non podemos fuxir. Entón, sí, está ese lado de todo ben, todo pa diante, tal, e está outro de canto podo aguantar, canto podo. Entón, agora mesmo está un pouco desequilibrado. Entón, necesito atoparlle ese equilibrio de que non sexa tan desestabilizador e seguramente, pois, igual en 6 meses teño outra resposta. Bueno, podría ser. E ademais deixamos aquí a petición, porque insisto no mesmo, nunca sabemos, antes que falábamos de comunicación da palabra, estas verbas non sabemos a onde chegarán. Bueno, sí, pois, xusto. onde poidan ou, non? Sí, xusto. Bueno, pois vamos a cerrar. Eu xa te decía, me quedaría aquí 2 horas falando contigo. Non sei si nos podes dar algunha recomendación de, non sei, poema, libro, algo da palabra escrita que te mole, te apetezca, te marcara, e non sei se queres decir tamén algo máis para cerrar. Oh, wow. Pois mira, para pechar sí que podo dicir, que agora co dos libros estábame acordando, outro dos proxectos ilusionantes que teño agora mesmo é que eu durante todo este ano vou dirixir o clube de lectura da Biblioteca da Coruña, é un clube de lectura online da Biblioteca da Deputación, da Biblioteca Provincial. Entón a iso pode acceder calquera persoa que se faja socia. Como acceden? Pois mira, exactamente, non o sei. Pola web, por exemplo, sí, chamando por pola teléfono, web, vale. máis que nada pola web, sí. Entón, é un clube de lectura digital no que simplemente tes que facerte socia da Biblioteca Digital da Coruña, darte de alta no sistema, bueno, como calquera outro proceso, vaya, e accedes a ese club de lectura en liña, pois no que eu vou subindo iso, lecturas, recomendacións, o meu en concreto está especializado en lecturas LGTBI que máis do colectivo, e pois calquera cousa que teña relevancia da forma que sexa. Eu quero velo pois como un espazo de reflexión e aprendizaxe mutua. Eu estou aí para guiar, pero hai un foro aberto, claro, ten que haber un intercambio, porque senón tamén é un baleiro. Ao final as lecturas pois servenche para iso, para compartir coa xente, para dicir, pois isto gustoume máis, isto menos, isto fíxome pensar en, pois, neste outro libro, que tal. Entón, con todo isto que ia dicirche eu, sí que vos recomendaría, e que xa as dixen antes, pero se alguén non escoitou nunca recitar a Silvia Penas, que a busquen YouTube mesmamente, se non podeis, sí, é necesario que a busque onde sexa, o mesmo con María Lado e con Lucía Aldao, se nunca as escoitou recitar, que as busque, que sei, a Estíbaliz Espinosa, por exemplo, que traballa tamén con... Bueno, ela é cantante lírica, de feito, ten unha voz impresionante. Tamén é poeta, profesora, se non me equivoco, de antropoloxía, creo que da algunha materia. E ela traballa moito con poesía e ciencia. E a mí encántame tamén a escrita de Lara do Pazo, que traballa moito con relato breve, que este é outra cousa que a xente considera pois, que igual os contos ou o relato breve son antes ala dunha novela, pero non sempre ten por que ser así. Entón, esas son as cousas que teño así na cabeza. Sí. Perfecto, pois xa temos aí unhas cuantas que bichear. Sí. Bueno, pois escoitaremos, apuntamos e escoitaremos che a ti, seguiremos escoitándote, seguiremos disfrutándote e bueno, encantada de
de ter este ratiño contigo, de ter esta charla. Foi super nutritiva tamén. Así que moitísimas gracias por vir, por decirnos que sí. A ti porque estás aquí, a vos, pues porque sodes a comunicación Ensaya. Así que nada, eu encantada de estar hoxe aquí, de falar contigo, e cando queirades, pois aquí estou, pero que sexan. Que ben. Pois nada, cerramos con Nuria e esperamos que vos guste tanto como a min. Así que nada, disfrutadea, seguiremos disfrutando a partir de agora tamén. As Follas Novas, un podcast de Ensaya.